Estarían nas tendas e supermercados. Subiu o prezo dos ovos e xa son un 25 máis caro que no mes de febreiro, segundo a Organización de Consumidores. Hai semanas tamén que o prezo dos ovos disparouse ata os 12 ou 14 euros a dúcia nos Estados Unidos por mor da gripe aviaria que sofren. Aquí a suba foi de 50 céntimos a dúcia, pero o sector avícola tamén está preocupado pola presenza da gripe aviaria en Europa e temen que se poida estender a España e a Galicia. Ahora mismo tenemos una situación anómala, hay una situación de gripes aviares en gran parte del mundo, principalmente en Estados Unidos, pero es cierto también que hay en Europa, ¿no? En Italia, en Turquía, pues hay gripe aviar que lo que está haciendo es que desaparezca pues gran cantidad de animales. Los precios evidentemente están subiendo cuando hay un tema de oferta y demanda, que es lo que está ocurriendo ahora mismo y con tal incursión que está haciendo Estados Unidos, pues bueno, sí que hay una subida y una regularización, porque es cierto que España pues venía con unos precios que no estaban actualizados y era quizás el país con los precios más bajos de la Unión Europea. España es un gran productor de huevo y lo que ocurre es que vienen a buscar mercados exteriores el huevo a nivel nacional y hay pues grandes productores que están enviando huevo pues, fuera de España. La gripe aviar que está atacando Europa, está chegando a España. En Europa xa levan máis de 15 millóns de galiñas sacrificadas por culpa da gripe aviar. Temos brotes de salmonela. Cada brote de salmonela hai que sacrificar os animales. Portugal está na mesma situación. Entonces a produción é menor á demanda que hai. O precio do huevo pues elevase. E aparte que agora o consumo do huevo aumentou bastante. Os produtores galegos dignos que era unha suba necesaria e que nada ten que ver coa especulación. No, eso non é especulación. Aquí era necesaria esta subida. Se non, quedábanos pouco, penso que nos quedaría pouco tempo de vida aos avicultores para poder subsistir. Iñamos, pois, prácticamente cubrindo costes. Cartón subiu, cereal subiu, transporte subiu, distribución subiu. Ao final, o que estábamos era cubrindo costes. Se non chega a ser por esta subida que se fai ahora mesmo, o que está pasando. Granxa que se pecha, granxa que non volve a abrir. Non hai relevo xeracional por culpa de que quen quere traballar nesta situación? Nadie. A categoría máis barata debe andar sobre en torno aos 2,60 euros a dúcia. Ya máis cara sobre 3,40, 3,50 euros a docena. Son valores que podemos respirar, empezar a respirar para poder asumir os costes e as reformas que temos que facer nas granxas. O sector avícola tamén se enfronta nos vindeiros anos a reformas legislativas europeas sobre o benestar animal e non desbotan que os prezos poidan seguir subindo aínda un pouco máis nos próximos meses. Pero os avicultores galegos pídenlles confianza aos consumidores e mandan unha mensaxe de tranquilidade. Sí que es cierto que en Galicia pues, no es una gran productora, pero sí que es muy local y tiene mucho granjero y productor local que lo que garantiza es el abastecimiento de nuestra región. Poden estar tranquilos que non vamos a ter ese disparate de Estados Unidos, nin vamos a ter o disparate de o mellor de Europa, pero aquí vamos a estar con total tranquilidade, van a estar abastecidos. La garantía que tienen que tener los consumidores gallegos, que tenemos grandes productores gallegos con firmas muy importantes que creo que van a garantizar sin duda el suministro, que ahora es lo más importante, que haya suministro en los lineales y Galicia en ese sentido yo creo que está muy protegida. Eu penso que nadie se vai a quedar sin ovo, por lo menos producidos en Galicia, que é o que a xente quere, o galego quere ovo producido en Galicia, non quere ovo producido en Castilla, por eso buscan o noso produto, o produto de Galicia de proximidade, que é o que realmente é o que interesa, que é o máis fresco. Por exemplo, con 100.000 galiñas de posta no centro de produción da Avícola Moeiro sacan o día uns 80.000 ovos, dos cales un 90% van directamente á hostelería. O ovo é un alimento básico na cesta da compra e moi empregado na nosa gastronomía, cun alto valor culinario e unha importante fonte de proteína de calidade, e aínda moito máis barato que a carne. Vemos que subiu un 50 céntimos unha dúcia de huevos. Que son? En 12 huevos dividimos 50 céntimos a como tocamos. Eu sigo dicindo que o ovo é a cousa máis barata que temos no mercado.
e a proteína. Os ovos que máis subiron son a categoría máis barata, os da talla M, que pasaron dos 2,07 aos 2,10 euros a custar 2,60 en marzo. E os prezos varían se son de galiñas soltas ou ecolóxicas e que superan a dúcia os 3 e os 4 euros. E é verdade que subiron porque tamén subiu que a alimentación e subiu todo. Eu antes tiños a 4,30, agora tiños a 4,60, eu son criador de galiña de mos, estes son todos huevos de galiña de mos, e claro, son uns huevos moi especiales tamén, non ten nada que ver, eu teño as galiñas todas en liberdade, e non comen nada de piensos, ni nada, solamente comen maíz e andan todos a aire libre. Entón tamén é un ovo moi diferente ao ovo común do supermercado que podes encontrar. Detrás dun produto tan cotián como un ovo, hai todo un sector que se enfronta a realidades complexas nun mercado global. Con todo, o ovo semella que está de moda e o consumo subiu máis dun 7% en España no 2024. En Galicia, cada persoa consome unha media de 140 ovos ao ano.